monta que nos vamos. Abaja tu slip, muéstrame la fragancia y enséñame a caminar. Quero ir nunha Vespino a 110 e dar as curvas todas do revés. Queima las rodas hasta estoupar. E quero ser motocicleta man. Que fajo eu sin ciclomotor, que fajo eu dimo. E cando sepa eu xa montar, comprame unha máis grande, papá, para que cando me besan pasar digan as nenas, velo aí vai. Que fajo eu sin ciclomotor, que fajo eu vimo. Sin ciclomotor, que fajo eu vimo. E Simón trae os reis polo Nadal. Eu serei o rei do corno do jazz. E as chorbas pingaralles ata o chan, porque eu sou motocicleta man. Pirola, pirola, motocicleta man. Pirola, pirola, motocicleta man. Pirola, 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 pirola.
Moi boas a todos. Hostia, como pico o odio. Eu somos e hoxe imos xogar Chisco, un anaco a Bulong Fallen Dynasty, que sendo en Asia. Chamándose Fallen Dynasty, ben podían ser os Borbóns e ben podíamos levar o noso ben querido o de todos os santos, o que se dispara un OP. Como se chamaba o crack este? Bueno, se sabe de quen falo. Froilán, aí está. Pois hoxe imos levar a Froilán. Boas Farún, boas Fedello. Guión, que guión? Que falas de guión? Guión? Eu teño un guión? Felipe Juan Froilán de todos os santos. No. Felipe Juan Froilán de todos os antros. Ah, Gulón. Gulón, Bulón. Imos ver, porque Steven avisoume Antón de que este xogo iba regular. Steven outro día probando un chisco. Nada, o sea, e menos mal, porque simplemente que arrancara xa custou bastante. É dicir, xa petou varias veces. Podemos deixalo aí. Está cargando agora, Boas, Antón. Boa, Retrogalego. Elixir, the secret of the eternal path, a prize sought by the sovereigns of old. Among them was the first emperor of the Qin, who lusted for immortality. The result of his quest to obtain the forbidden medicine was a catastrophe. The elixir's power proved overwhelming. Poder do elixir ben podería ser a pastilla azul para o rei emérito. It continued to exert a shadowy influence on conflicts and political machinations. De momento, sátira política borbónica. Many moons pass, and the Han Empire faces its final days. In these dark times, Elixir once again threatens to become the catalyst that awakens the dragons lying dormant across our land. Bechos. Son langostas, ¿no? Bear witness to the power of your younger brother. The world shall soon bask in the majesty of the Yellow Heaven. Bring prosperity for all. Son malos, moi malos. Son malos, moi malos. Todo entre las realidades non rapeas. Ai, non enganches pola coleta, que está feo. Este imagino que sería eu, claro. ¡Oya! Acabas de morrer por idiota. Ah, está chévere, andas de sobrado. Graciñas. E así Froilán atopou o garrafón. Thank you for saving me. I'm glad you've recovered from your injuries. Que un Ouroboros. I found you.
Que te perdiches un lore de xente que é moi mala. Joder. Isto vai de maravilla, eh? Isto tamén. Que se hace? Podo vaquearme como vos, eh? Divino. ¿En serio? ¿En serio puedo poner...? ¡Ah! ¿Pero por qué, eh? Puedo ir como unha máscara kabuki destas. Magua que todas estas cosas realmente sempre me dan moi igual. Non sei que se son eu, pero me dá como moi alto a tua voz. Pode ser, porque de feito estou mirando como que pica bastante isto. Parece máis Chayanne, maravilloso. A ver. Micrófono. Vou baixar un chis con ton... A ganancia. A ver se así vai mellor. Vale. É dicir, non vamos facer como que me interesa isto realmente. Podes cambiar a tua apariencia máis tarde. Pois veña. Aprende, Cyberpunk. Mira ese morrato. Finally. After all this time, my wish has been fulfilled. O son non cambiou nada. E que ti non tes collido un matiz. Consider that a talisman of protection. It may just save your life one day. I cannot allow this travesty to continue. Let us depart. Se o tipo ten os ollos vendados e eu non estou falando, como carallo sabe para onde mirar? Take this. I'm sure it will prove useful. Frasco curativo do dragón. From refined chi. With it, you can heal most wounds. Ten posturas. ¡Hostia! Non sei que fixen, pero fixen algo. Tiquiti, tiquiti. Bueno, por lo menos recóllame o mapeado que lle fixen outro día o... Vai como medio raro isto. Movimento. Ataque normal, rápido... Pode aumentar facilmente o teu espírito. O de espírito é máis lento, pero inflige maior dano de espírito. Que pode reducir o medidor de espírito do enemigo. Cando estás en espírito alto, podes consumir espírito. Hai moitos espíritos aquí, eh? O sea, ataque forte, ataque feble, ¿no? Perdón, que me estabas falando, non te estaba facendo puto caso. Ui, oh. Trozo de ki auténtico. Bueno, non é ki, é chi, ¿no? Toco, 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 toco. Que non me fales, que non te estou facendo puto caso. Tiki, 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 tiki. A ver. Joder.
Morrín. Bueno, tampouco é aplastante. Realmente está alta tatuado, non pasa nada. O reollo é que está comenzando co xogo. Baixar sempre se pode en Twitch. Co volume baixo, tío, se te ven, pero o xogo tirando a pouco. E dicir, escoita se baixo o xogo. Pois en principio non toquei nada de nada. É dicir, tanto volume do xogo como volume de da miña voz debería estar exactamente igual que a última vez. Suben agora un chisco de do son do xogo. Podes recuperar aquí auténtico e os puntos de moral perdidos derrotando ao mismo inimigo. Vale, se morres de novo antes de recuperalos. Perder os tus puntos de moral e meter o teu chi auténtico cando mate un inimigo. O rango de moral do inimigo que te matar aumentará. Dicir, isto é algo parecido a merda esta que tiñan nos... joder, estou espesísimo. Pero aquí non se pode esquivar ou facer algo así, ou como vai a conto. Os los Señor dos Anéis o... Pero si a tu voz algo picou agora. Sei que non sei por que agora está picando isto. A ver, vamos baixar un chisco máis. Vale, a ver si así en principio. Bueno, así picando un chisco. Aquí, así ahora. Bueno, mira agora que esto. Hostias, como pico guai de repente. Será que de repente o micro actualizouse e pusose en modo Super Saiyan ou algo? Tentan falar baixinho. A ver se así. Así en principio non debería picar tanto. Veremos. Hostia, non cambiei a... Sabía que se me esquecía algo. Listo. Sí, se sabe el que puede cambiarlo, pero prefería dicilo. Oye. Oh. Vale, por ahí fui por donde subí. Desviar antes de recibir un ataque enemigo, esquivar. É dicir, estou a facer un parry. ¿Qué xeito este de morrer? Hostia. Ah, isto é un atallo. A ti. Maravilla. Voy a... De momento está me explicando demasiados conceptos. No mismo modo, un enemigo con rango de moral máis alto é máis perigoso. Nivel de ameaza 0, 1 e 5. O sea que este, teóricamente, é perigoso para mí. ¡Hostias!
Sabedes que me pasou? Vades ver moito, de repente, que aparecen... Ainda que, bueno, tapa un pouco a pantalla de abaixo, tapa un pouco. Pero vades ver moito que vai aparecer isto ou as letras aí na parte inferior dereita. Porque estou acostumbrado aos Souls equivalentes. En os Souls equivalentes atacas sería R1, R2. En este atacas con o que sería en el PlayStation cadrado e triángulo. Espera, por aquí non é. É por aquí. Ata agora a historia de que vai non teño nin idea. Un señor un elixir de Felipe Juan Froilán de Todos los Santos. Este señor sempre me mata, Tiki, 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 tiki. Guaya. Tiki, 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 tiki. A ver. A ver. Que hoxe teño o día espesiño. Ey. Uy, espera. Imagino que despois o combate irá collendo máis matices. Pero de momento algo difícil. Se fose Miyazaki no seguinte xogo puño ataque nos seres de novos para que non se acostume a xente a tantas facilidades. Aquí agora iso xa é un estándar. Decir, é como saltar no C ou no botón. É o que fan a maioría dos xogos. De momento, xa che digo, decir, o combate supoño que irá collendo matices. Pero de momento é un machaca botóns, Decir, un enemigo que se prepara para estar un golpe crítico que non se pode bloquear cada guardia. Recibes dano de un golpe crítico, recibirá tu rango de moral algún. Joder, que maravilla. Se rediriges un golpe crítico de enemigo, potencial de desvío aumenta, puede romper significativamente a postura del enemigo o recuperar espíritu negativo. Iso estivo ben. Iso estivo ben. Documentos, directorio de persoas. Aquí contan historias de xente mala. E logo de Nintendo pon revés, sí. É así pasa, é dicir que cando xogas a Play ou xogas a calquer xogo destes e despois vas un de... Non, ao revés. Cando estás xogando moito a Switch e despois vas un xogo destes, en vez de aceptar, estás saindo continuamente do menú. Despois descansar unha bandeira de batallas, PS de frasco colaborativo, restauraránse. Sigo sen saber como carallo me curo co dragón.
Vale, pues sí. Ah, chupito. Vale, isto é unha fogueira. Se dices unha bandeira de batalla, podes aumentar o teu rango de fortaleza. Se o teu rango de moral baixa cando te matan, pero non me será máis alado do rango da fortaleza. Vale. Coño. Preparación de batalla. ¿Puedo subir de nivel? No, que estoy intentando un carajo. Non sei, falan moito de espíritus. É que vin aquí a matar xente. Aquí non hai... Bate. Hoxe teño o día moi espeso. One wrong step and we are done for. Que? We must tread carefully. Estánme explicando demasiadas cousas. Oye. Oye. I hope my family is still alive and well, wherever they are. Pero... Que hai como mini bandeiras despois ou que? It's collapsed. We shall have to find another way around. Estou te ignorando moi forte, tío. Non sei que carallo me estás contando a túa vida. Oye. Agora que me van a ensinar o salto en altura, supoño. Oye, a ti. Vale. Por aquí. Hijo de puta. Me agrada ese. Entón agora que comezou dende a mini bandeira esa que acabo de poñer? Non, dende aquí. Sable de plomo anular. Mogollón. Y oye. Chupito. ¿En serio estes non se pisparon? Este literalmente empurreino polas costas. Nin se enterou. Vale, este fillo... fillo de puta este. Agora pode ser que me estén insinuando a que non todas as batallas hai que pelesalas. Que na vida tens que saber que batallas pelesar e cando fuxir. Ou ben, poden que me estén dicindo que me pasa agora 20 minutos intentando reventar a eses. Bueno. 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 Pati. Pero... Vale, a ver, a miña vida onde está?
espíritu. Tiki, tiki, tiki. ¿Esto qué? Ah, esto dame como mini ranguitos. In truth, I ended up in this village after fleeing from the brutalities of war. My father, who worked for the government, passed away, and I became separated from the rest of my family. I long for the day when I can find them, and we can be together once more. A ver. Aumento os pese a cantidad de espíritu que se pierde al recibir ataques. Pues vamos a dar yo sí. Agardo que non... Feitizos? Eu teño que ir a máxis agora? Aumenta a recuperación automática durante un espírito baixo. Bueno, isto xa me explicarán. Agardo que non penalice moito facer unha build de merda este xogo. Tiki... Uy, va. ¿Zombies? ¿En serio? Venga, ataca. A ver, o chesco este de moita sude non é, But it's not over yet. Ah, yes. Once we rid this area of enemies, Bueno. might we be able to stop by my house? There's something I Que wish dice to echar algo no lume ou que? Uy, va. Veña, chosco, ataca. Veña, chosco. Ah, chosco. Pa' ti. Pa' ti. Formamos un buen equipo. Y por aquí... Artes marciais. Non podo usar as artes marciais cando o teu medidor de espírito este nos límites inferiores. Pero que límites inferiores? Hai límites inferiores? Uy. Ay, qué maravilla. Para ti. I get the feeling that you are destined for great things. We shall find out soon Vale. Ah, vale, isto simplemente era un atallo para ver para aquí sen ter que pasar por abaixo. Vale, vale, vale. Coño, coño. Menudo hostia, colega. Morrín. Pero aprendí algo importante. Non sei o que, pero é importante. Uy. Caca, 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 caca. Uy, isto antes non o collín? Ou antes non estaba?
vida vais hinchando sola ou... No. Mira, este fillo de puta que me mató antes. Fatality. Hostias. Momento. Que estaba. Iba a curarme. Estou vendo que mellor deixo directo pronto, porque estou bastante canso. Levo uns días agripallado e dormindo bastante mal. Estáme explicando demasiadas cousas. Ui, fallei. De espíritus e cousas. Ah, o do espírito debe ser o que se mira abaixo de... Supoño. Isto podría facerlle un... A ver, cúrate. Uf, 9. Bueno, es un 7. Vente para acá. Vente, moreno. Vale. Non podo esquivar cara a él. Vale. Seguinte. A ver, parvo. Non había máis por aquí. Ah, pois morreu en implosión ou algo. Tiki, tiki, tiki. That would be the leader of this unit. A formidable opponent, no doubt. Ok. Bate, bate. De momento... Oiga. A ver. No, pues nada. Pero... Pero que teña abaixo é algo parecido a postura ou algo así. Dice iso, que de momento lo mellor a falta de outra palabra para definilo. Oh. Paréceme pouco épico, mellor. Imagino que non, pero se este é unha especie de mini boss.
Desde momento non sinto esa cousa de ese picorcito cando miras un xefe que é tochísimo e non pensas que ser quen de poder vencelo e ao final vences. De momento é un plan de I hope that everyone who escaped the brutality chiñas is normales. safety now. I sense a great danger ahead. Do be careful. Uy, qué bonito. Esto sí que parece unha arena de combate. Vamos a ver si aquí sí que... Onde aparece o picorcito. Dogs of the Han Court, are you? Any who oppose us shall know only the end of our blades. Maloso este. I'll crush you like the vermin you are. The flow of chi is changing. Be ready for anything. That's what you get. I shall protect you from further harm. Tend to your wounds while you can. Stay behind me. Morrín. Morrín por saquillo bastante. Machaca botóns. De momento, polo menos, consiste en lanzar aros. I'll crush you like the vermin you are. You're hurt. Stay behind me, please. You're not as weak as you look, huh? En serio. A cousa da pelesa si vais a facer larga, pero o único que tens que facer é facer parry, golpe forte, parry, golpe forte, parry, golpe forte, parry, golpe forte. You'll be begging me to slay Pa ti. you. Chi is changing. Be ready for anything. Bastante lento el fulano blandos,
Tiki, tiki, tiki. Tiki, tiki. Tiki, tiki, tiki. Tiki, tiki. Tiki, tiki, tiki. Tiki, tiki. Stay behind me, please. Matóme de casualidad. No me parece difícil. O sea, estoy morrendo. Sí que está morrendo. Pero no me parece complicado. Pero bueno, imagino eso. Primero combate. Combate de prueba. You'll be begging me to spare you. I shall protect you from further harm. Tend to your wounds while you can. Piri, pi, piri, pi, piri, piri. Piri, pi, pi, piri, piri. Tampoco sei... Ah, bueno, deben ser as bandeiras plantadas que teño. O sea, o nivel que teño... O que teño... Ah, bueno, no. Pois non o ves porque teño aí a batalla susto. Podo facer chun... Ah, mira, desviei con éxito 10 golpes críticos. Uf, trabuquei mal botón. Papi. Podo facer chun. Podo probarme. You're not as weak as you look, huh? Iso foi chulería pola miña parte. Damn it. Va, segunda fase. What is that power? Parte power. General of Man, Xa decía eu. brother of the great sage mentor. Pastillita. I shall not betray my Iso vai brother. che dar acidez. Vale, la cosa se anima. Hostias. Pues atranciño. Teño que facer a fase anterior para chegar a esta ou xa comezo directamente nesta? Bueno, ten pinta de que comezo na anterior. Teño que facer as dúas. Efectivamente. Like the vermin you are. Taca, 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 taca. Taca, taca, taca. Taca, taca. Taca, taca, taca. Taca, taca. Imagino que chegará un momento en que me den vida por facer. Ah, resolver unha merda así.
Mira, qué chafago. Tácala. Pode ser que non este é un mod máis tal. Pero está me dando unha preguiza todo isto. Pero xa comecei... O mellor se non era o día para xogar un xogo deste tipo. Síntome como máis vinagre do normal. Oiga. A ver. Uf. Pode esquivar. Non chames. Si, eu estou mirando últimamente que estáme chegando correos e tal de que hai amigos de novo de Zelda. Ay, ay, ay. Vamos. Pito. Papi. Cabrón. Ay, que no me quedan. Oh shit. Here we go again. Link o caballo de 60 centímetros. Hostia, pero eso ve costar 100 pavos o algo así. ¿Para cuándo un no hit? Nunca. Se lo digo ahora.
Es decir, iso é algo que a miña saúde mental me impide, pero moi forte. Can't let our guard down, even now. That's what you get. Por virme arriba. Hai no xogo de Messenger hai un logro que se saca por chegar sen morrer a Xunta a Monsa. É dicir, creo que é a terceira xefa. É dicir, tens que chegar aí sen morrer. É dicir, chegar e vencela, claro. É un xogo que coñezo ben. É dicir, é unha hora simplemente chegar ata ali máis ou menos. Esa é algo que me perturba. Unha vez que sei conseguir. É un no 10, non é un no hit. Pero non. Joder. E está a conta de Galizan Gamer. Porque se Fedello e Antón andaban ca súa. Joder. Joder. Ai. Mellor non he odiado se perso agora isto, Preferides que bote un FIFA? I'll crush you. The vermin you are. Veña. E hai unha especie de pequeno delay cando bebes, o sea, cando tomas a... cando te curas, que nada, decir, son... debe ser cousa de un segundo, decir, entre que lle das e o tipo fai acción de curarse, se cura. Que me... I'll crush you. Like the vermin you are. The flow of chi is changing. Be ready for anything. Gustaríame saber que carallo se supón que fai o chosco, porque a sudar non me suda moito, Protect you from further harm. Tend to your wounds while you can. That's what you get. You're hurt. Stay behind me, please. Se pasa que se acheguei aquí prácticamente sen vida. Vale, vamos otra vez con esta. That shade. It should give you the power you need to overcome this challenge. Maravilla.
Teño que chegar con máis vida porque senón é imposible esta segunda parte. Oh shit. Here we go A ver, again. vamos a ver se podo subir algo de nivel. Bueno, vamos a subirlle un pouco de vida. Imagino que non haberá moita diferencia, pero bueno. Pero isto é longuísimo, non? O que o xogo ou a batalla? Flow of chi is changing. Be ready for anything. Merda. Tiki. Au. Stay behind me, please. I shall protect you Joder. from further harm. Ai. Down. Even now. Non me sinto eu fino. Vamos de novo. You'll be begging me to spare you. A ti. That's what you get. É que xa non me quixen nin curar. Isto que agarda, o sea, podo parar os golpes aparte de facelo o parry. A ver, golpea. Ah, pois sí. Graciñas pola raid, Frede, e benvidos todos os que vides con el. Hostias. That's what you get. Quétalo directo. Oh, joder. O sea, comenzamos. A ver. Joder.
Que non quixen gastar un frasco. Porque senón sería outra vez chegar con un complicado. A ver. Joder. Pero... Seguro. Protect you from further harm. Tend to your wounds while you can. Estamos sempre nas mesmas. E refresco diante do enemigo, tipicalnos. Hai cousas que non se poden perder. Son selos de identidade. Pero ti cantos puntos tes? Eu non sei como carallo faz para farmear tantos puntos. ¿De verdad? Píseno medio segundo antes de lo que debería. Ah, sí. Y así como se malgastan los frascos. Besos que me caben para investigar. Ah. Teño que deixar máis... O Alfredo. Sekiro tiña que darlle. Podría facer un change isto por Sekiro. Piña en correz, pero está vaciando. Non vou facer comentarios ao respecto. O set en sí é sinxelo, é dicir... Feble, feble, forte, chimpito. Feble, feble, forte, chimpito. Feble, feble, forte, chimpito.
Y así todo el rato. Fáltame. Hacer ben os parries para esas cousas. E o resto, ¿sabes? Estou ben? No, realmente no. Estou moi ben. Pero que estou agripallado. É que hoxe no trollo foi un día bastante tolemia. Joder. Pa ti. Pero... ¡No! ¡No se oye! ¡No se oye! Parece máis un DMC que un xogo de From Software. Sí, é que iso non... Non é tanto buscar por onde podes entrar, é dicir, buscar iso, o oco de ataque ou buscar tal. Iso mete 20 litros de sangue. Senón que spamear botón, sí. É máis un hack and slash nese sentido. Tamén podes facer parry. É o que estou facendo todo o rato. É dicir, todo o que me estás mirando facer todo o rato de que lle esquivo e tal son parries. Bueno, non sei se son parries ou mellor son desvíos. Penso que aquí lle chaman. ¿Ves? Iso en parry. Entón a cousa é quitarlle a postura suficiente, que é o que ten debaixo da súa vida, para facerlle un ataque destos, rollo Sekiro. Anunciaron por fin Sekiro 2.
No me jodas. No puedes ir a farmear unos zombies por ahí. Realmente sí que puedo, sí. Por ahí, mira. Realmente sí que puedo. Pero tampoco penses que teño moi claro como se sube aquí de nivel. É dicir, sei como se sube de nivel, non teño moi claro que carallo estou subindo. Au. Au. Eso está. Ai. Xa levamos con este xefe un bo rato, eh. Veña, vamos outra vez. Ás veces esquézome por completo que anda o chosco por aí. A verdad que es tomar outra vez chupito. Bueno, intentar unha vez máis. Xa vou deixar por aquí, porque xa digo que hoxe foi un día intensito. E tampouco me quero frustrar demasiado co xogo. Ui. The flow of chi is changing. Que pasa se... Stay behind me, please. Hai que collelo con ganas. Si este tipo de xogos, se os xogas xa con nivel de ansiedade alto ou un nivel de tolerancia baixo, por o que se xa, porque es un día duro no chollo ou porque
estas dúas merdas ou o que sexa, pois se complican, pois vanse frustrantes. Flow of chi is changing. Be ready for anything. Stay behind me, please. Estaba mirando a ver cantas veces podía facer yo parry. Veña, vamos a facelo unha vez máis. Esta vez sí que sí, unha vez máis. Ya xa o deixamos aquí. Se non, esa maña continuamos. En principio a miña intención é xogalo. Se me coñeces. Pero en principio a miña intención é rematalo, é dicir, xogalo ata o final. Veremos como se vai dando. Se o xogo me gusta, se non me dá problemas técnicos, etcétera, etcétera. Pero bueno, en principio a miña intención é esa. Ahora. Can't let our guard down, even now. Bueno, unha vez máis. Mañá teño que levantar moi máis tarde. Ás veces apareceme como un parpadeo raro na pantalla. Non me quero rendir. Vou deixar para mañá. I'll crush you like the vermin you are. Joder, teño que coller ben eses parries. No me jodas. Me he hecho más neurisma. Sigo notando como vou morrendo. Veña, va. Que hora é? É media. Bueno. Unha máis. Tiki, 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 tiki. Quero que me siga gustando máis os combates dos Souls.
¡Hostias! Sí que se recupera pronto, cabrón, diso. Pensé que tenía máis tempo. Aí está ben, bueno. Como esta foi culpa miña, unha máis. A último ou a derradeira, non? Ui, bo. You'll be begging me to spare you. Joder. Sempre me dio mesmo de agora libera o poder do orbe. Non sei como carallo se libera o poder do orbe ese. Bueno, pues vamos a deixar entón por aquí xa. Deixámoslo por aquí. E mañá continuamos con máis e mellor. A ver, momentiño. Vale, en principio mañá o resto non vai facer directo. Polo que iso, vámonos ver mañá ás 10 para continuar co xogo, a ver que tal. Vou mirar se hai alguén máis a quen poder facerlle unha raid. Xa que estamos. Lembrovos tamén agora que tedes un Discord a vosa disposición para poder falar directamente connosco e ali onde vamos a avisar pues todas as cousas que teñamos que avisar. Pois os directos, cambios de horarios, etcétera, etcétera. A ver, onde está aquí? Emitindo. Tiki, tiki, tiki.
Pois non, pois iso estou eu. Vale, pois iso, vámonos deixar xa por aquí. Iso, vémonos mañá. Lembra diso, tedes o Discord aí para poder falar con nos se queredes. Tedes tamén o Patreon se queredes apoiarnos. E graciñas tamén iso, os Patreons, a Fala e a Morcego pola axuda e o patrocinio. Vedes como foi un parpadeo raro? E iso, vémonos mañá, así que xa sabedes. Sede felices, portadevos ben e esas cousas que se din. Eica.